imos a plantar? Imos convertir o noso patio nunha carballeira. Pintamos sacho, regadeira, Gorro, sacho, guantes. Vale. Ahora estamos preparados para plantar. Cuidado co sacho, que ainda vas a echar un pé. Tens que ir pa burela volando. Primeiro facemos un burato para poder plantala e Ramón botou un pouco de abono para que poida crecer mellor. Eu xa botei antes auga para que estivera xa un pouco de auga e agora va a meter o carballo. Promoción 40. Decidimos poñerlle promoción 47 pola nosa promoción, porque este vai ser o noso carballo.